Custou que o verán arrincara para as vivendas turísticas, pero agora despiden a tempada alta ao grande. A primeira quincena do mes de xullo foi frouxa, pero os datos de agosto fan que o balance sexa moi positivo. O mes de xullo non foi igual co ano pasado, só foi un poquito inferior, pero en cambio compensouse pois co mes de agosto, non? Nos desde o principio de ano xa veíamos que se concentraba moitísimo en agosto, moita petición para agosto, é certo que dende fai moitos meses pois o mes de agosto prácticamente estaba cuberto. O mes de agosto é o favorito para os turistas, tanto é así que a oferta actual de vivendas turísticas non puido asumir toda a demanda. Hubo moitísima petición e non dábamos cuberto a demanda que había para a oferta que tiñamos, non? Hubo que desplazarse a outros concellos para dar cuberta a esa oferta. Tamén é certo que a concentración en agosto é importante, pero tamén as estancias son moito máis curtas. Por outra parte, tamén temos que decir que hai todavía propietarios que non queren alugar por días, que se basan todo en semana ou 15 días, e iso tamén é un pouco perxudicial para non cubrir, non? Pois as expectativas que nos temos. Polo de momento, os datos cos que arrinca setembro animan tamén o optimismo. Segundo a Viturga, as reservas están en niveis moi bons, cando menos na primeira quincena. Iso si, botan de menos máis actividades que contribúan a desestacionalizar o turismo. A xente hoxe en día non ven a Galicia solo por que vou a ver, sino que vou a facer. Entonces, independentemente de que temos recursos moi importantes, que contamos pois con natureza, contamos con viño, contamos con o Camiño de Santiago, contamos con moitísimas cousas, a xente que nos visita tamén quere saber que vai a vir facer cando ven aos nosos concellos. É moi importante, sobre todo notase moito nos concellos que apostan pois por competicións deportivas ou por outro tipo de eventos, pois a ocupación é moito mellor que os concellos pois que non fan ese tipo de apostas, non? Non hai cambios no perfil dos usuarios que escollen as vivendas turísticas para pasar as súas vacacións. Xeralmente trátase de turismo familiar que chegan sobre todo do territorio nacional para pasar unha media de 7 a 10 días. A Viturga destaca ademais un incremento do turismo internacional, sobre todo de Portugal.